Sí, é el. Logo de algún contratempo, volve renovado e con mellor cara. San Vicente volverá a lograr o milagre de facer manar viño pola fonte nun dos lugares máis emblemáticos do casco histórico, a Praza do Campo. Pero este ano, con novidades desde o venres. Xa tínhamos un feito que era moi característico, moi significativo del casco histórico, con unha tradición, e o que quixemos neste caso foi que el resto dos establecementos del casco histórico participasen tamén do milagre. E con moito movimento, por certo. Escaparates vivos ou música. Movemento tamén para identificar os establecementos colaboradores, máis de 150 que adornan as súas entradas con acios de uva na honra de San Vicente, e tamén con sorpresas. Os que compren, pois vais a dar unhos boletos, e estes boletos son para un sorteo que se fará, ten que ser, eso sí, é presencial, e vai ser o próximo domingo, a 1 da tarde, creo que, na fonte do San Vicente. En unha shopping experience que se prece non pode faltar hoxendía unha blogueira. Nesta ocasión, Marimar Traseira, de algoqueponerme.com, que aproveitou para analizar as últimas tendencias da moda que se poden comprar en Lugo. A miña participación é asesorar a xente de cara á nova temporada, outono-inverno, e comprar, por suposto, no comercio de Lugo. Parece moi ben para incentivar o comercio lucense e, sobre todo, se ao final da xornada podes tomarte un viño, gracias ao milagre de San Vicente. O sábado continuarán durante todo o día as actividades da San Vicente Shopping Experience e tamén se poderán degustar distintas tapas realizadas na honra do santo por establecementos colaboradores. A partir das 8 da noite, o epicentro da festa estará na Praza do Campo. Alí, San Vicente volverá un ano máis a lograr o milagre e botará viño polos seus caños para goce de todos os asistentes. Con moitas ganas xa, que é unha festa que mola, se xuntase moita xente aquí, moitos amigos meus, pena que non o fan en todas as fontes, pero bueno, solo San Vicente fai milagros, chegando, desexando xa que chegue o día para tomar uns vinos gratis. Este ano o fenómeno producirase 2 días. O domingo a 1 do mediodía volverá a manar viño, outra novidade desta edición. El domingo, pues, en colaboración con a Asociación de Amigos do Camiño de Santiago, pues, facemos unha etapa del Camiño Primitivo, e cando cheguen a Praza do Campo, pues, volverá San Vicente a dar el milagro e invitarlos a un vasiño de viño para recuperar forzas do camiño. Alí estaremos.